Como cada verán dende hai 15 anos, o Revenidas volve a Vila Xoán acompañado da súa protagonista, a Sardiña. Máis de 40 bandas participarán nestes 3 días de festival que encherán as rúas de Vila Xoán de xente. Destacar este ano que vai haber máis de 40 artistas entre todos os espacios, o espacio da Turismo Rías Baixas na praia do Preguntoiro, continuaremos cos concertos no barco, neste espacio seguirá a gala de circo solidaria coas liberdades, feita por Cultura Activa, que é a xente que fai o Festiclán en Vilagarcía. O festival no que ademais contarase coa coral de Vila Xoán celebrarase no Porto Mariñeiro da localidade os vindeiros 17, 18 e 19 de agosto. Así que xa saben, veciñas e veciños, todos e todas as Revenidas en Vila Xoán, en Vilagarcía de Arousa. Viva Vila Xoán, vivan as súas veciñas e veciños e viva Revenidas! Nesta edición serán Sociedad Alcohólica, El Drogas, Zor, Ruscaja, de Real Mackenzie, Ajax, Ciproc ou daqui de Ría, entre outros, os que fagan cantar e saltar aos asistentes desta festa de Vila Xoán. Beleixoán as Revenidas non é normal. Claro, non é un festival máis, non unha réplica máis deses festivais Páramo onde estás todo o día agardando que chega a noite para entrar aburrido, non. É ese modelo galego de festival que temos falado tantas veces, que no fondo é a extensión da festa tradicional. E a alegría de compartir pola mañán con música do país, de gaitas, a gran sardiñada, actividades e finalmente esa eclosión sonora. Unha referencia, un modelo galego de festival que é enfeitizante para a xente do país, pero nomeadamente que deixa coa boquiña aberta a toda a xente que ven de fora. Poden adquirir as entradas na web do festivalrevenidas.com a un prezo de 35 euros o abono para os 3 días ou de 20 a entrada para unha sola xornada. Na presentación moi animada, por certo, grazas á Coral de Vila Xoán, estiveron presentes numerosas personalidades políticas que arrouparon o que ano tras ano vaise consolidando como un evento dos máis importantes de Vila Xoán.